Non só se cumpriron que se sobrepasaron as expectativas porque A verdade é que para min o, o premio do ano pasado supuxo todo, porque eu non tiña nada publicado, e foi como comezar pasar de 0 a 100. Entón, para min gañar o premio xa foi como un subidón moi grande. E, claro, todo o que me pasou despois diso, pois foron como premios extra. Entón que que vou dicir, pois as expectativas claro que se cumpriron moito máis do que do que eu podería agardar. Home, claro que sí, porque despois de, de dedicarle tantas horas a isto de escribir, eh como na sombra un pouco, e non saber se ia pasar algo ou non, no momento en que ves que os teus libros comezan a materializarse na algo físico, sí si que sentes un impulso moi grande de poder seguir, porque igual antes tes unha pequena un pequeno sentimento de igual nunca chegan a sair ou igual nunca chego a publicar. E no momento en que ves que publicas, pois sí si que te sentes como un pouco máis seguro. Quizáis o que máis, o que máis obtiven deste premio foi moita confianza. Muy bien, señal No sé, muy chulo ver cómo la gente comienza a coger la obra. La presentación, claro, a ser mi primera presentación de un libro, un día de muchos nervios, pero la verdad es que fue en miña vila, en Bayona. Sentíme muy arrupada por la gente. Eh, estivo muy bien. sientes mucha emoción. O primero, muchos nervios, porque para mí son situaciones completamente nuevas. Pero luego es muy emocionante. E todo que trabajar con un editorial, ver cómo libro sale adelante. é moi gratificante, a parte atopas polo camiño moita xente moi xenerosa, e bueno, é unha sensación moi de moita euforia, non sabería como explicalo. Bueno, eh, no no 2018 publicarei outra obra xuvenil con xerais. Eh, aí andamos. É o que che dicía antes, unha vez que entras, sintes que é posible facer un camiño, entón aí eh, ando, xa teño obra eh, Proyectada para el futuro, y e eso pues dame mucho impulso para seguir. Eso es genial. Es nada, seguir escribiendo todo lo que pueda. Siempre tengo ideas, siempre tengo ideas no el caixón, o ideas que están a medias no ordenador. Es muy chulo ver que esas de adiantes pueden llegar a la Por ejemplo, con el libro que ganó Oyulso el año pasado, creo que más gratificante de todo. Fue ver cómo recibieron los rapaces los institutos. Fue una experiencia que. Que gocei moitísimo porque notaba os moi interesados, facían moitas preguntas, mirábase nos ollos que tiñan realmente interés e iso é o que de verdade paga pena de todo, de todo este asunto. Así que o o que me o mellor que saquei deste ano seguramente sexa iso.